Eu queria falar de tres cousas rapidísimas, Carlos xa apuntou a primeira, porque estamos hoxe aquí. Estamos hoxe aquí porque o 20 de xullo de 1936 o capitán Carreró leu a primeira vez e tentou ler a segunda o bando de guerra en Vigo e matáronse, os obreiros non o deixaron ali na Porta do Sol e morreron entre 8, 10, 20 persoas, depende das testemunhas e dos historiadores. O día 24, a víspera de Santiago Apóstolo, nas festas de Santa Cristina, entraron as tropas, entrou Ramón Blanco, o xefe militar de Baiona, entrou aquí en Baiona, e a resistencia, a cativa resistencia que estaba montada aquí en Baiona, que estaba capitaneada polos ineses, que ti trataxe xa en libros aí atrás, agora xa o diremos, e tiveron nada que facer. Había 10, 15, 20 mozos da xuventude socialistas, anarquistas, esperando con pistolas que non disparaban, que non tiñan buracos, que non tiñan munición, onde estaba a fábrica de Cuba, na gasolinera, en canto miraron vir aqueles tres camións, escaparon para o monte. Uns echaron correndo a Varedo, outros os chineses acabilláronse na Serra da Groba, e despois baixaron desde o 24 de xullo ata o 13 de outubro de 1936, estiveron os chineses, o motor da resistencia aquí no Valmiñor, polo menos un anarquista, chofer en Buenos Aires, fundador foi ali no sindicato de choferes ali, de taxistas ali en Buenos Aires. Claro, conto isto porque a xente de Baiona que sabe, xente que non o sabedes, acubillouse na casa dun cego cunha gran biblioteca, non era cego de nacemento, do señor Ventura. A criada tiña 71, 72 anos e 4 fillas de solteira, non sabía ler nin escribir. Por un motivo, porque lle levaba un xornal algún día, ou porque levaba máis libros que os necesarios para un vello, para unha muller maior, algún chivatazo das forzas vivas, que eran moi vivas en Sabarís, a delación provocou que a mañá do día 15 ou día 13 de outubro do 36, ao redor da casa onde hoxe está a cafetería OK, a casa do lado, aparecera un número indeterminado. 15, 20, 30 guardias de asalto, Guardia Civil e falanxistas. Eles, en defensa propia, estaban armados. Un tiña unha pistola, hai que indica ten por aí ainda, e outro unha escopeta, hai que indica ten por aí guardada ainda, defenderonse, como nos dicía o home en Oia, o sacristán de Oia, desde a xaneliña feriron aos refoxos, odiados por todo o mundo, os chineses jabados por todo o mundo, feriron no día seguinte, o día 14, morreu no hospital en Vigo, en represalia, xuntáronse, dicían que se xuntaban, bueno, da Frente Católico, do outro, xuntáronse no estanco de Sabarís, e que facemos para redimir a morte deste falanxista. Eles a su vez mataron os dous chineses e mataron a criada, e foron expostos públicamente na vía pública, na porta do cemiterio, os dous, e despois sobre as 12 do mediodía asesinaron tamén unha criada solteira, con 4 fillas, enterraron-na emparedada entre os dous. Os osos foron trasladados no ano 70 e tantos, están no que hoxe é o cemiterio civil de Sabarís. Non contentes con matar a presa que estaban buscando, porque cubizada como eran os chineses, e de matar tamén a criada, tiñan que matar a máis xente, foronse ao cárcere de Vigo, que hoxe é o Marco, o Museo de Arte Contemporánea da Vida da Rúa do Príncipe. Aí non lle deron, os estaban de guarda, faxistas, ou que fora, non lle deron ninguna prea para matar e expoñer públicamente, foron ao enfrente dos multicines como están xa, na Rúa María Verdiales, onde estaba o frontón, o gimnasio frontón, e ali colleron a Eito 9, casi todos mariñeiros, que tratas do mundo do mar, e había un labrego, hai aquí familiares, había un labrego, había un Ferreiro, Barbosa, Baiona, pero casado en Panxón tamén, había 5 homes de Panxón en Baiona e 4 de Baiona. Oímos un paso que deu, aparte de participar, no que ti foches, bueno, casi director ou co-director daquel proxecto precioso do Barco da Memoria, e das voces e das nomes, aí na página web, voces e os nomes, onde podedes mirar miles de datos, de fotografías, de documentos sobre a represión en Galicia, colaboramos co Barco da Memoria e fixemos outra cousa, que foi excavar, non por gusto, nin por querencia do IEN, nin da asociación que fixemos da Volta dos 9, senón a petición dos familiares, que queren levar os restos dos seus familiares para o seu camposanto, para onde sea. Que pasou? Excavamos o cemiterio de
nunca o dixemos en público, pero no espazo, que era un espazo residual dentro do cemiterio de Baiona, si apareceron uns 70 cadáveres, sobre todo abortos, recén nacidos, náufragos, porque decía o fillo do enterrador, 70 cadáveres. Ningún deles tiña signo de violencia. Cando buscamos, desde o punto de vista arqueolóxico, cadáveres do 36, o 98% de que ten un tiro no peito, o externo e as costelas non se conservan prácticamente nunca, e o que se conserva o tiro cráneo encefálico con as partidas de función. Non había ningún cráneo, en un momento de ter 6 ou 7 cráneos a vista con tiro na cabeza. Desestimamos, sería moi difícil analizar todo iso, moi complicado económicamente. Despois diso, excavamos en San Xián, dúas tumbas de xente daqui do Val Miñor, de Gondomar, no ano 36 e 37, levados con pouco combustible, con coches malos, a San Xián, onde máis San Xián hai uns 30 kilómetros, tirados na estrada. Esperábamos atopar 4 persoas, apareceron 5, un non sabemos quen era, outro sabemos que era un forneiro dos portugueses, que ti tes tratado tamén o tema do que reincidente da represión dos portugueses aquí en Galicia. Excavamos, para facer un pouco de historia, outro día unha tumba, realmente eran dúas, de asesinados o día 11 de setembro, 15 de setembro, en Pilar Maior, unha parroquia que non ven no mapa ni no Google, un concello, é difícil de tipar hasta o sitio, queda pegada a Pontedeume, é a parroquia de Grandal, reivindicado por un neto, por Paco Rodríguez, que foi deputado do Bloque en Madrid. Estaban buscando unha persoa, el topou 4 anos de escuridade da xente, quen quería saber, problemas con cura, problemas con moita xente. Estamos no 2011 e é así. O sea, tiñamos o permiso do arcebispado, tiñamos o permiso da Dirección Xeral de Patrimonio, e xa que falaste de falanxistas, un neto dun falanxista da parroquia escribiu ao arcebispado para que nos tirara o permiso, que non nos deixara ter o permiso, que non podíamos excavar. E como nos deron o permiso, sentouse en un asento de director de cine e botou dos días tirando fotos a nós e os osos que estábamos atopando. Todos os días, hasta nos fixo dos que estaban que non era verdade. E agora temos que excavar, remato coa parte do IEN, temos que excavar en Filgueira un caso gravísimo para escribir unha novela, para escribir un artigo, que está a causa militar inteira. O día 29 de novembro de 1936 chegan 3 fulanos de 21 anos borrachos, así está escrito, os 3 falanxistas, 2 deles fillos de Vencio Bangueses, alcalde da Arnoia, e van buscar a un home ali nunha aldea da Arnoia. Estes 3 persoas eran primos carnais do que iban a asesinar, 2 por parte de pai e 1 por parte de nai, non eran calquera, eran primos carnais dele. Collérono, ese home non volveu máis a casa desde as 12 da noite do 29 para o 30 de novembro do ano 36. Con moita valentía, o fillo máis vello, Manuel, reivindicou o cadáver, denunciou a estes 3 falanxistas, denunciou no día seguinte, o día 30-31 denunciounos, meteronos na cadea de 1 de decembro até abril. Non quero pensar cando soltaron en abril do 37 o que farían na aldea. Hai denuncias de extorsión económica, hai denuncias de todo tipo. Oxe, a filla que estaba presente cando levaron o pai da casa con 92 anos reclama o cadáver do pai que foi tirado do río Arnoia, río Miño, apareceu en Filleira presente na Ponte de Castrelo, e apareceu no Vao en Miranzo, está enterrado en Filleira. Esperamos atopado cando haxa 4 días sen chuvia.